300 metros son suficientes para namorar a persoa desexada, pero iso sí, é preciso realizar o sendeiro do Paseo dos Namorados en Cervo. Conta a lenda que se unha parella fai os sendeiros en estar namorados, o lugar fará o milagre e ao final do percorrido xa o estarán. Probablemente a predisposición é algo necesaria nestes asuntos, pero aínda así, o que é certo é a maxia e romanticismo que desprende o lugar que une a antiga fábrica de Sargadelos coa presa do río Xunco. Dun lado, a canle pola que se abastecía de auga a fábrica. Noutro, o río cinguido polo bosque de Ribeira. O percorrido de moi baixa dificultade é axeitado para todo tipo de camiñantes, xa que, aínda que un pouco estreitos nalgún dos seus tramos, o terreo é firme e o chan non supón perigo ningún. Ao final do sendeiro, unha fervenza artificial descende polo muro da presa creada no século XVIII para o aproveitamento industrial da auga do Xunco, un lugar onde rematar un pequeno camiño cheo de romanticismo.